6 nenas ucraínas e a súa nai chegaban esta semana a Boiro para toparse coas súas familias de acollida. A coordinadora foi a ONG Nenos de Ucraína e Andalucía, coa que xa viña colaborando diversas familias do municipio boirense acollendo cativos nos períodos de vacacións. O Concello de Boiro organizou o traslado dos menores e da súa nai dende Madrid. O Concello puxose a traballar rapidamente con esta entidade e con estas familias. Unha axencia de viaxes local, Boiro Travel, tamén nos axudou bastante, moitísimo. O autobús Outeiral, que foi o que mandamos hasta Madrid a recoller a estes nenos e a estas nais para vir de volta, tamén se puxeron a disposición e bueno, evidentemente foi un trastoque para eles dentro do seu traballo diario e cotidiano das líneas. Levar un autobús tan rápido de horas, nun par de horas mobilizarse para ir hasta a Madrid foi complicado. Tamén darlle as gracias tamén a esta entidade social que axuda, como ben leva facendo moitísimos anos, a traer nenos, familias, e agora toca traer refuxiados, lamentablemente, hasta España e Galicia e tamén Boiro. Ademais de facilitar os recursos necesarios para a viaxe ata Boiro, o Concello pon a disposición das familias de acollida a asistencia necesaria mentres dura a estadía dos nenos, en colaboración con outras entidades sociais, para contribuir ás economías destas familias que acollen desinteresadamente e por un tempo indeterminado. Evidentemente que unha familia teña que manter e apoiar que a súa economía doméstica a un membro máis ou a dous membros máis é relativamente complicado, e aí van estar os concellos. Estamos xa coordinados tamén tanto con Cáritas como Cruz Vermella e os servizos sociais de Boiro para contribuir na entrega de roupa, para contribuir na axuda a alimentos, para contribuir na axuda de produtos farmacéuticos e tamén para a tramitación dos procesos administrativos, no? que é un traballo tamén que ven por diante e que está pendente. Dende o Concello animan tamén a máis familias a apostar pola acollida de refuxiados nas súas vivendas ou ben poñendo a disposición pisos ou casas baleiras. O Departamento de Servizos Sociais ofrece asesoramento e todo tipo de recursos para os interesados.